No seguinte vídeo imos explicar como configurar o calendario da nosa biblioteca. O primeiro que debemos facer é acceder á intranet de Coja introducindo o noso nome de usuario e contrasinal. A ferramenta calendario de Coja serve para que cada biblioteca defina os días que vai permanecer pechada por vacacións, festivos ou outras circunstancias. É recomendable establecer o calendario con suficiente antelación, incluso antes do inicio do curso escolar, xa que o sistema vai calcular as datas de vencemento dos préstamos en función dos días de apertura da biblioteca. Podemos acceder á ferramenta calendario dende o menú superior da intranet premendo en máis ferramentas ou ben dende o menú central da pantalla inicio premendo en ferramentas. No apertado Ferramentas adicionais prememos en Calendario e móstrase a pantalla Calendario. A primeira vez que o utilizamos vai estar todo en branco e podemos configurar os festivos de repetición anual, semanal, períodos vacacionais, etc. Por exemplo, se queremos configurar o día 17 de maio como festivo que se repite cada ano, debemos premer sobre ese día que queremos establecer como non laborable no calendario. Eliximos, por tanto, do ano 2022, o mes de maio e dentro o día 17 de maio. Facemos clic sobre el e ábrese o formulario Agregar novo día festivo, onde debemos completar os demais datos. En Ata a data escribimos ou ben eliximos do calendario a mesma data, é dicir, o 17 de maio do 2022, porque é un único día festivo. En título podemos escribir Festivo Regional. En descripción podemos escribir Día das Letras Galegas. E a continuación debemos elixir o festivo repítese todos os anos. Deste xeito xa quedará marcado tamén nos vindeiros anos. Ademais, no 2022 quedará marcado no 2023, 24, 25, etc. E prememos en Gardar. O sistema modificou o calendario indicando o día 17 de maio, neste caso en cor laranxa, por tratarse dun festivo de repetición anual. E tamén amosa a información na táboa situada no lado dereito da pantalla, onde aparece que o día 17 de maio é festivo regional con descripción Día das Letras Galegas. Como indicamos que se repite cada ano, se volvemos ao calendario e eliximos, por exemplo, no ano 2023, o mes de maio, vemos como o día 17 tamén aparece marcado. Igualmente, pois eliximos, por exemplo, o 2027. Vemos que o sistema vai marcando nos vindeiros anos. En caso de ter que pechar a biblioteca, por exemplo, por cuestións de organización interna, por fumigación ou por calquer outro motivo, podemos marcar no calendario ese día como festivo único que non se vai repetir nos vindeiros anos. Imaginemos, por tanto, que, por exemplo, o día 29 de outubro precisamos pechar a biblioteca aos usuarios para facer unha reorganización dos fondos nos andeis. Eliximos no calendario o mes de outubro e prememos no día 29 venres. Ábrese o formulario Agregar novo día festivo e cubrimos en Ata a data, o ser só ese día, escribimos ou ben seleccionamos do calendario o día 29 de outubro de 2021. En título podemos pôr, por exemplo, Festivo Único. En descripción podemos pôr Reorganización nos andeis. E seleccionamos a opción que xa ven marcada por defecto, Festivo só ese día. Prememos en Gardar e vemos como o sistema marca no calendario o día 29 de outubro, neste caso en cor rosa, por tratarse dun festivo único. Ademais, tamén nos aparece, na parte dereita da pantalla, a táboa de festivos únicos, indicando que o día 29 de outubro a biblioteca vai estar pechada por reorganización nos andeis. Se queremos configurar os sábados e os domingos como días non laborables para a biblioteca, debemos establecer tanto o sábado como o domingo como a festivo que se repite todas as semanas da seguinte forma. Debemos facer clic co rato nun dos sábados, neste caso prememos no día 25, ábrese o formulario Agregar novo día festivo e en Ata data repetimos o día 25 do 09 do 2021.
ou ben seleccionámoslo do calendario. En título escribimos, por exemplo, sábado. En descrición introducimos, por exemplo, fin de semana. Eleximos das seguintes opcións o festivo repítese todas as semanas, de tal xeito que quede marcado para todos os sábados do ano, e prememos en gardar. O sistema modifica o calendario e os sábados neste caso aparecen en cor amarelo, xa que é un festivo de repetición semanal, e tamén amosa a información na táboa situada na parte dereita da pantalla. Debemos repetir agora o proceso para os domingos. Facemos clic nun dos domingos, por exemplo, no domingo 26 de setembro, ata escribimos 26 de setembro do 2021. En título podemos escribir, por exemplo, domingo. En descrición podemos escribir fin de semana. E prememos en o festivo repítese todas as semanas. E a continuación en gardar. Vemos como o sistema rexistrou agora tamén os domingos como festivos e aparece a información na táboa situada á dereita da pantalla. Se queremos configurar un período de vacacións, por exemplo, no caso de querer establecer como días non hábiles para a biblioteca o período de vacacións de Semana Santa, imaginemos, por exemplo, que vai a ser do 11 ao 20 de abril de 2022, eliximos no calendario esa data, o mes de abril, e prememos no primeiro día que vai estar pechada a biblioteca, neste caso sería o día 11 de abril. Ábrese o formulario de agregar novo día festivo e en ata data introducimos o último día que vai estar pechada a biblioteca, que sería o 20 de abril de 2022. En título introducimos, por exemplo, vacacións. En descrición, por exemplo, vacacións Semana Santa. En este caso debemos elixir o check festivos nun rango. Unha vez establecido todos os datos, prememos en gardar. O sistema modificou no calendario indicando os días festivos neste caso en cor rosa. E se nos fixamos na táboa situada á dereita da pantalla, aparecen engadidos as vacacións de Semana Santa a continuación do festivo único que estableceramos no mes de outubro para reorganizar os andeis. Tamén temos a opción de modificar un día previamente configurado como festivo. Por exemplo, se queremos modificar as vacacións de Semana Santa que marcamos antes do día 11 ao día 20 de abril e indicar do día 18 ou 20 como días de apertura da biblioteca, debemos pulsar sobre o primeiro dos días que queremos modificar. Neste caso, prememos sobre o día 18 e ábrese o formulario Editar este festivo. En data ata indicamos 20 de abril do 2022, que é a data na que queremos cancelar o peche, e prememos en eliminar festivos únicos nun rango, para eliminar os festivos do rango indicado, e a continuación prememos en gardar. O sistema gardou a configuración marcando como festivo só do día 11 ao día 15 e vemos como se actualizou tamén a información na táboa situada á dereita da pantalla. Ademais de días festivos, tamén podemos configurar excepcións para días que normalmente non son laborables. Por exemplo, todos os sábados e domingos do ano a biblioteca permanece pechada, pero está previsto para o sábado día 23 de abril que a biblioteca abra as súas portas para a celebración de actividades con motivo do Día do Libro. Para configurar no calendario debemos premer no día que estaba marcado como festivo, en este caso sería un festivo de repetición semanal, e ábrese o formulario de edición deste día festivo. Introducimos en data ata outra vez 23 de abril de 2022. En título, en lugar de sábado, introducimos, por exemplo, apertura excepcional. En descrición podemos introducir, por exemplo, actividades Día do Libro. Eleximos agora a de xerar unha excepción para este festivo repetido e prememos en gardar. Vemos como o propio sistema modificou no calendario establecendo o día 23 de abril, neste caso como laborable,
pero mantendo o resto de sábados e domingos do ano como festivos. Como se trata dunha excepción, márcase en cor azul e vemos que tamén aparece na táboa situada na parte dereita da pantalla.